Ola, ola, peixiños! Apetécevos nadar un rato? Pois primeiro temos que atopar onde. Eu a verdade é que paso moitas, moitas horas nadando. Non sei moi ben como non me perdo, pero é que o océano agocha grandes tesouros que poñen ao corazón contento. Hoxe ensinareivos como facer o voso para que o miredes sempre que precisedes e atopedes aí a vosa calma. Iso si, coidadiño cos peixes pallaso, que poden facervos estoupar da risa. A min pasoume. Primeiro precisades un tarro transparente, como o da marmelada das torradas. Ese será o que gardará toda a maxia. Despois buscaremos un pouco de area, que tomaremos prestada da praia. Aí agóchanse os cangrexos. Eu penso que calquera día botan a bailar con tanto choque de pinzas, aínda que, aquí entre nós, non teñen demasiado ritmo. O seguinte que necesitamos son cunchas. As cunchas agochan segredos en cada liña e cada debuxo que forman e se as observades con detenemento podedes descubrir sen moito esforzo. Ahora toca o máis importante, a auga. Diso hai en todas partes, peixiños, e nin con todos os tarros de marmelada do universo poderíamos recollela toda. A auga é para os habitantes mariños o que para nós é o aire que respiramos. En ela viven miles e miles de peixiños coma vós e animais que teñen no océano o seu fogar. Iso é verdade, e ningún de nós quere quedar sen fogar, así que, por favor, coidade os fogares dos océanos como coidades os vosos. E por último, e para darlle un toque máxico, poñeremos un puntiño de colorante azul. Así quedaredes embobados mirando o voso tarro e atopando nel a todos os animaliños e seres que se agochan aí e que están esperando impacientes a que os descubrades. E agora vouvos contar un segredo. Eu a este tarro chámolle o tarro do respiro. Sabedes por que? Porque cada vez que o miro fixamente parece que o aire entra moito mellor aos meus pulmóns e que todo o que me atormenta queda metido nalgún recuncho dese mar azul. Así que, peixiños, aquí tedes o voso espazo para nadar, para descubrir, para rir e para mirar ata que os ollos se cansen e vos berren por telos sempre mirando ao mesmo sitio.